Exército. Ola, parroquia, benvidos e benvidas. Outro programa especial máis do Exército Meque Meque, un programa feito para esas comisións de festas que poñen o nome das casas que non puxeron cartos para a festa. Para vos, vai este programa. E de festas imos falar, porque xa está chegando o verán, e a verdade é que o corpo xa está pedindo ir a lunha verbena, poñer os pantalóns curtos ou as saias, e disfrutar do bo tempo diante dun bo palco. Pensando quen podería falar mellor de temas de verbenas, rise. Dixemos, por que non ven Nuno de Grande Amore? Que tal? Moi ben, e ti que tal? Por aquí polo Mequerrocho. Ben, veño en condición destas de todólogo un pouco, sabes, como o mítico meme que saleu do señor este que levaban fai anos a 4, que era experto en terremotos, en cremalleras de pantalós, en biología marina. Pois veño un pouco nesa condición, porque é verdad que o meu conocimiento do mundo da verbena é parco, o sea, digamos que es escaso tirando a moi escaso, pero cando dixache, pero che ves de meu, genial, a top. Escollemos outra vez mal, Martín. No outro programa especial veu DJ Misa. Ajá, Claudia, sí. Que eu pensaba que era DJ Misa por temas católicos, para falar de Flos Marí. E cando me dixo, no, é que me apelido Misa. Eu non me jodas. Que eu pensei que era un chiste. Claro. Pois, bueno, estamos nas mismas. Sí, pero bueno, fixo gracia porque, claro, si traer a alguén a falar dun tema que sabe, pois tampouco ten moito recorrido, porque é como, soltame aquí unha ponencia de 40 minutos, o que de verdade requiere skills é vir aquí a ver que conto das verbenas, estou facendo memoria e digo, bueno, home, alguma vivencia ainda sí, pode ser. Ti és bicho de verbena? Ti gusta xa sí. verbena ou prefieres ir a un pafeto na verbena que queden os outros? Claro, a ver, creo que unha mezcla entre ambos. Sí, a min gustame moito e digo con cero ironía, ou polo menos creo que con cero distancia irónica e tal. A min encántame o ambiente das verbenas, paso moi guai. Agora, sí que é certo que, claro, si, por exemplo, son as festas de Burela, que algún ano temos ido os 4 días que son, claro, o terceiro día, pues, se me puxeran un cassette de Black Sabbath, pues, daba moitos cartos e tal, pero que é o ambiente humano tal, si, eu son un apaixonado deso, porque sí que teño pues, moi bons recordos, moi divertidos, dende bastante pequeno, entón, sí, o ambiente humano e tal, a tope. Pola parte musical, bueno, eu que sei, tampouco, obviamente, pues, tampouco, non é o meu rollo 100%, pero bueno. As bengalas. Bueno, eso sí que... Non, eu todo o que é performance, e de feito, esperaba colar isto en algún momento, xa digo agora, defenderé a muerte ante que me faiga falta, que dos frontmans máis, para min, máis carismáticos que houve aquí nunca é Lito. O sea, Lito do Panorama, para min é unha cousa, e tamén digo... de corazón, eu vexo... O sea, pasamos unha vez que non sei que broma lle estaba facendo a María e a Clara, que son se tocan comigo en Grande Amore, non sei que estaba dicindo, tal, e si isto como que diría Lito, non sei que... bueno, sí, porque fixe unha vez a broma antes dun pogo de, bueno, solteiros para un lado, casados para outro, e digo, isto podía facer o Lito. E puxémonos a ver vídeos del, e dícenme, tío, pero te daste cuenta de que, o sea, parece que o estás imitando todo o cacho, e digo, hostia, pues non... Pues efectivamente, ves vídeos de Lito e digo... Ostras, pero parece que literalmente todo o que fago no escenario é como Lito influencer total, é unha cousa loca. É unha exclusiva. Sí. Isto mañán sale en 20 na praza. Sí. No, a miña influencia é Lito da Panorama. Sí, pero vino e digo, claro, eu na miña cabeza digo, Dios, son Iggy Pop. E logo vexome, son un trasunto de Lito, sabes, como aí nese medio camiño, sabes, nese equilibrio. Pero sí, eu, para min, é un tipo ultra carismático, aparte que ten ese toque, claro, tan gallego, campechano tal, que tipo, mola moito. Ti tes algunha orquesta favorita? Boa pregunta. Aí entra o meu desconocimiento absoluto do tema. Claro, a min, pues, por exemplo, nas festas de Burela que foron fai nada, foi tocar o Grupo América, que son este grupo, creo que son de Vigo, se me equivoco, ou de cerca de Vigo, porque igual... Son os que cantaban a intro de Shin-Chan.
Que va. Se non me engano. Sí. Eu creo que sí, o de Sinto, me ha traído... A de Dragon Ball, logo. Sí, a de Shin-Chan, eso, de Dragon Ball, perdón. Pois non sabía. Confundime. Eu Pode creo ser, que pode sí, ser. Pode ser. Pois ser, sí. vinos ali en Burela e claro, flipei. O sea, flipei porque se tocan increíble. Aparte, teñen como dentro, claro, pues, do estilo máis rockero e tal, pero teñen como 20 rexistros no mismo pase, que o quedei flipando ca barbaridade de execución técnica, tanto a nivel vocal como de instrumento, para despois estar tocando. É que o da verbena ten aí un toque trágico que tamén é maravilloso. Para estar tocando para xente que preferiría que tu veras facendo un playback con Quédate de Quevedo, sabes? Entón ten como un punto de desagradecido por parte de xente que é terrorífico. Eu estaba flipando en plan, Dios, están facendo creo que era Winds of Change de Scorpions, pero clavando, facendo increíble. E claro, colegas meus en plan de, a ver cando acaban. E eu como, Dios, que triste é a existencia, macho. Pero isto tamén ten un toque que dices tú, que tal. Sí, home, creo que por afinidade estilística sí sería o Grupo América, sempre. Eu confeso que o outro día vin o Combo por primeira vez en 10 anos. Ostras. E sentime ben porque siguen cantando as mesmas. Claro. Fui como, ben, síntome ubicado. Eu vira o Combo nas festas da Gracia, aquí fai 10 ou 11 anos, e o baixista tocaba con guantes, que eso quedeime loco perdido, digo, nunca tal vira, eso sí que alguén tendo que tocar aí uns trastes con guantes, eso sí que non é vera o cousa nova. E tocouche algunha vez ter que combinar con algunha orquesta nunha actuación? Sí, eso foi, creo que eu recorde así en plan de un pase orquesta, logo nós solo foi en Santa Cruz, en Oleiros, ojalá houvese palabras para explicar a recepción popular do noso concierto. O sea, empezamos e os 4 primeiros temas a xente estaba así. Pero, claro, non pa ben, digamos, era como que isto, de feito, tiñamos colegas que estaban abaixo que dicían, aí na segunda canción ou tal, dixo un outro, estás rindo de nós. E o outro dice, igual hai que partir as pernas. Acaban como, había como unha conjura para acabar con nós despois do concierto. Logo entraron ben, acabaron, eu creo que bastante animada a peña, foi unha recepción pues, bastante guai. Pero cando empezou, claro, a ver, imagínate, pues, claro, non me acordo creo que esta era, pero tamén levaban pues, como trapecistas, hai un show de luces increíble, un escenario criminal, tal. Claro, de repente vamos tocar nós nun camión de orquesta pequeno perdido. Claro, eu cas miñas dotes vocales, que son as que son, o noso repertorio que non é tampouco despacito, digamos. Entón, claro, o sea, o choque era loco perdido. Que a min xusto esas experiencias son as que me fan gracias, que me gustan, pero claro, desde abaixo non estaba entrando. Imagíname aí unha nai, nena, baixa a bengala. Claro, imagínate, claro. É que tú ves eso de escoitar chuchua, e de repente, é como, que está pasando? Pero teño un recordo bon. Ao final o concerto foi a parte final especialmente apoteósica ese día. A min gustame das verbenas varias partes. Se nos imaginamos un campo da festa, está o palco, onde están os músicos, está a parte de diante, que suelen iniciar os borrachos, que eso está, agradeces, os artistas agradecen, ¿no? E despois vai avanzando cara a barra. E na barra, para min é outro mundo. Aí véndense becerros, fanse casamentos. Ti en que parte do campo da festa estás? Claro, pasa que, efectivamente, pásame cas verbenas como cos concertos, que estou nunha edad moi tramposa. Claro, eu acabo de cumplir 30 anos, home, xa non teria sentido que estuvese na parte de diante de todo, que é na que me pide o corpo tal, porque é onde me fai máis gracia estar, onde melloro... pues, sí, pásame tamén eso, cos concertos, que se non estou diante, pareceme que me estou perdendo algo, pero non en plan fomo, sino en plan de non estou disfrutando da experiencia como ten que ser, dándome aquí no peito tal. Que pasa? Claro, vino eso, fai pouco, digo, refiro moito a de Burela porque teño moi recente. Claro, diante, pois están os chavales de segundo de bachiller. Claro, eu
comparado con os chavales, son o señor que vai vender droga á porta do colegio. Entón, claro, xa non ten sentido que teña ali. Pero claro, vou para atrás e doblamen e dá todo o mundo. Entón estamos aí como... falaba con os meus colegas. Dios, estamos aquí ahora nun término medio que igual o que facerei, efectivamente, ir para a barra, apoiarse ali, beber un cubo libre nun vaso de tubo, que tampouco é unha mala experiencia, igual é o que nos queda. Eu estou así nese proceso como de cando mudan a piel a ser, pensar que estou aí ni uno ni outro, estou aí... Eu recordo que agora non se pode facer, pero eu recordo nos tempos nos que podías andar por debaixo do palco. Ostras, sí. Que aí é onde os nenos empezaban a fumar. Sí, acórdome de cativo, sí, buah. E vías aos nenos aí, queres fumar? Que yo collín aí a meu pai. Acórdome de cativo de ver xente morrear debaixo do palco. Eso, claro, esa era locura moi grande. Os palcos xa feitos de cemento, que quedaban xa dun ano para outro. Exacto, sí. Tremendísimo os tempos aqueles. Ti antes, fala, é que claro, a ver, vamos a ser sinceros. Antes, cando entrou Nuno, dixenlle, mira, imos falar das verbenas, pero a min apetéceme máis falar da Mariña, e ti xa tocaches aí Burela, a Mazo. Sí. Pues, mira, a min apetéceme moito máis, teño ademais aí unha conexión con esa terra tamén moi grande, e tírame máis falar cun mariñán a tope. que de verbenas, e por iso quería tocar os temas ese, máis ti xa dicías, non son de Burela, de claro, antes... Pásame que eu son, claro, estranxeiro en todos os sitios da Mariña, pero son como pan mariñán, digamos. Sí. Ou representas a toda a Mariña. Bueno, eso que igual é demasiada responsabilidade. Non foi no último videoclip. Non o fixe? Non o fixeches nun bar? Sí, ese foi o primeiro... bueno, sí, espérate. Ese que dices tú debe ser o de Pelea, que é un dos singles do segundo disco, que é ali en San Pedro, un bar xa parrillada ali que xa pechou, que é onde hai veciños de Cervo que conocía o pai de Xaime, tamén xente que conocía o de Frexulfe e tal, que é o vídeo no que me apalean ata morrer, e logo fixemos este ano outro po primeiro adianto do disco novo, de ontes foi moi malo, que gravamos na taberna de meus... Bueno, na antiga taberna de meus avós, que xa leva moito tempo pechada, ali en Frexulfe, efectivamente, sí señor. E tamén con veciños, sí, de Frexulfe, pero do Valadouro en xeral, e tamén viña xente de Cervo, de Burela e tal. Sí, foi así un evento bastante curioso. É que eu acordome que cando sacaches o videoclip, claro, eu o meu círculo máis cercano dicía, claro, isto é Mariña, é Mariña. E a xente identificándose moitísimo, porque unha das cousas que tes, non? É que respetas moito a túa variante dialectal, é que moita xente da Mariña, bueno, claro, fora muerte. Da igual que a mí non sei o seu estilo musical, que prefiran estar escuitando despacito, pero cando escoitan o de Nai, de Faigo, e todo eso, veñense arriba, e por eso, eu, por exemplo, familia que teño por alá, que non eres o seu target. No, seguro que non. Están a muerte con grande amor, porque representa a Mariña. É unha cousa así. E eu quería che facer un test. Sí, a tope. Xa aviso que vou suspendelo vilmente, porque aparte, eso, de feito, pásame moito con... cando me fala a miña mãe de xente, de familias de Frexulfe. Este é fulanito dos da... Bueno, os da Torre, bueno, imagínate que non. Este é fulanito dos da Torre, tal. Que sei, mamá, claro, porque eu... Pues claro, igual, en Frexulfe, estuve en os 6, 7 primeiros anos da miña vida. Estuve eu así en Santa Comba e digo que son máis de Santa Comba que... Claro, que a Santa. Porque de feito é o sitio do que máis me identifico, onde volvo sempre, onde máis tal. Ahora, claro, a mí fálame de lugares en concreto de ali, ou de nomes de casas, de familias tal, estou perdidísimo. É o que te dicía, pásame igual, é un Burela sei como se chama a General, que é Arcadio Perdiñas, espero que seña esa. Sei que é a miña calle, e sei que é a calle Eijo Garay, porque había polémica con que lle cambiase o nome, e para. Quer dicir, eu vou suspender vilmente, pero tanqueume ese suspenso. Aproveitamos para, se queres contar o que nos acabas de contar agora antes de gravar, de quen és familia. Claro, sí. Loquísimo. Claro, efectivamente, de Antón Rubal. Claro, eu chamo Toni, que é Antón, efectivamente, claro. Sí. É brutal, sabes? En plan, isto é a familia aquí do Valadouro. Por parte... Claro, é primo do meu pai. Primo segundo. O primo segundo
Meu ou do meu pai? Bueno, está ben, hai aí un matiz de segundidade que non sei onde non sei en cal dos dous está, pero que somos familia seguro. E de feito eu conocino cando tiña, pois eso, eu debía ter 8 anos ou así, na boda do noso primo Rubén. E o que te dicía antes, claro, que eu de repente poño a falar con ese señor e digo, ostras, pero ou me estou volvendo loco a mis 8 años ou este señor fala igual que Son Goku, pero exactamente, o sea, pero locamente igual que Son Goku a un nivel moi extremo. Eu quedei así tal. Non sei, preguntei a miña mãe ou como foi, diceme, sí, pero por que fala este señor como Son Goku? Porque é o que lle pon a voz a Son Goku, tal, e guai, por que me estás contando? Claro, agora me volver ao colegio ao día seguinte e di, chavales, teño unha exclusiva, meu primo é Son Goku. É que isto recórdame cando o Harry Calvin, non? Se chama o que fai de Superman. Ajá. Que levou ao sobrinho á escola. Sabes este mítico sí, leva un sí, familiar? sí, no, trae a Superman, que é meu tío. ¿Sabes? Claro. Pues o mismo isto. Sí, era como... Que é mellor levar a Goku que a... Home, claro. Nunha pelea, claramente, gana Goku. Pois eu queria facer un xogo, un test, porque a xente coñece moito Coruño. Todo o mundo sabe Neno, Ja, non sei que, pero que na Mariña falades igual. En plan, falades igual, tedes o vosso propio idioma. Eu como na casa tuve que aprendelo. Claro. Xa estou moi interiorizado co vosso vocabulario, incluso moitas veces falo aquí con termos vosos que na casa de meus pais, sabes, din que faz dicindo tú, non se di tú, dice ti, non se di naide, dice ninguén. Claro, eu, por exemplo, é que ti faiseme rarísimo. O sea, digo así como... Sí, cando expoñía un traballo na universidade ou algo así tal, sí, pero eu sino, é que dicir ti, é que se me fai super impersonal, claro, é como de... Non és ti, sí, ao final. Xuro, faiseme super raro, sí. Claro, vou a poñer un pouco a Nuno á proba para saber. Confeso que algunhas son jodidamente difíciles. Sí, no, as fáciles vou nos fallar igual, aviso que... Son difíciles, teño que tamén recoñecer que isto saquei en parte de algunhas palabras que coñeto eu e outras de que hai unha, bueno, había unha conta nas redes que se chamaba Así falamos na Mariña. Ostras. Que foi un pouco a miña axuda para poder non sabía disso. aprender. E era unha persoa, unhas persoas que recollían o voso idioma e o iban aí subindo para as redes. Ajá. Vale, pois se queres comezamos e vouche dicindo expresións ou palabras da Mariña a ver que tal as levas. Anda tras das silvas. Ou das silveiras, perdón. Anda tras das silveiras. Buah. Esta vai ser a mítica que se ve miña mai dice, pero como non sabes eso? Tamén é certo que non en toda a Mariña se utilizan as mesmas expresións. Xa, no, pero esta sona moi suficiente como para saber que é mítica que debería saber. E Burela está moi no medio, é dicir, podes coller un pouco de Viveiro e incluso Ribadeo. Andar atrás das silveiras, Sóname... Non, sóname algo sexual, tal, pero non... Bueno, vai por aí. Vai por aí. Sí, non o sei, dentro do campo semántico da sexualidade, pero non acabo de saber exactamente que é. Pois ao parecer anda tras das silveiras cando alguén ten unha relación que non quere que sexa coñecemento público. Vale. Sí, pues, sí, seguro que debería saberla. Primeiro fallo garrafal. Chincha. Chincha é... Buah, o Martín ten unhas gafas que chincha. Vale. Hai que metelle un pouco de contexto, senón. Claro, que chincha en plan que claro, como sería, claro, como se explicaría en... Como se di en galego normativo, porque... Claro, que chincha que basado. Fui a por trelo a actualidade inexistente. No, que chincha que manda carallo, digamos. Non? Non, No. É que para mí manda carallos ten outro significado. Entón, claro, que é estritamente chincha que é? Molar, que claro, que que, mola. Vale, a parte de basado. Sí, é máis es basado, sí. Claro, porque manda carallo, en que sentido? Para min é, manda carallo, tío, despois teño que... Vale. Que a mellor significa claro, sí, eu sí que mandar carallo sempre entendín como, a top. Bueno, tamén. É un pouco... como se chamaba o rapaz este, joder, que xogaba na Unión Soviética de Sigüeiro? Perico, sí. Que fora a
a la vida moderna. Sí, eu vida acordo de ver, sí. que lle dixo, e que ali nos dicimos Dios pa todo. Sí. Mola Dios. E quedan flipando que se utiliza Dios pa todo. Vale, seguintes expresións. O demo é máis a nana ou a nana do demo? Buah, pues ni idea, pero mola bastante. A nana do demo. Buah, mola moitísimo. Novo título de Gran Amor. Buah, que podían, pero que é moi doom metal eso, no, ni idea, que é. Cando alguén ten un problema ou mala sorte. Buah. Non che sabía agora poñer nunha frase porque non a copiei. A nana do demo está moi guai, sí, señor. Despois, esta tuve na que aprender a narices, barruzar. Claro, sí, barruzar. Hostia, como se dice? Non Orballar. Claro, corballar a mí faisme rarísimo, tío. Claro, Pero corballar é exactamente o mismo que barruzar. sei que sí. Sí, Sei que sí. pareceme como que o orballo era como máis aguanieve, non sei como dicilo. É o mesmo. É o mesmo. Claro, barruzar é, claro, guan. Ese sabía porque basics da mariña, barruzar é, claro. É que eu tuve xa unhas discusións que a miña moza que dicía, está barruzando, eu que non, coño, que está orballando. Sí. No, que barruza, que non, que orballa. Claro, que a min orballo soname a libro de Chuspato, sabes o que quero dicir? É como un registro moi poético, moi elegante, tal, pero a mí faiseme, claro, pues eso, registro non coloquial. Claro, rozar, claro. Palabra bonita no día das letras galegas. Exacto. Anda de camiños. Anda camiños. Anda camiños. Ten moito que ver ca primeira. Claro, anda camiños, sí, claro. É así que unha persona, digamos, que a mellor non é particularmente fiel, a mellor, ou que? Más acepción deso non lle controlo. Bueno, infiel pode ser, porque realmente é que non quere compromisos, que tes unha relación de amizade ou intención sexual, pero non queres unha parella estable. Ok. Como lle chaman agora? Poliamor. Na mariña o poliamor de andar camiños. Isto tamén flipei, Olga. Isto sí que é coñecido. Sí, Olga. Como verbo, como de holgar. No. Sustantivo. Son... Cómese, límpase, hai xente que lle molesta. Dios, estou seguro... Espera, xente que lle molesta. Claro, é que se... Tías de Burela. Olga... Pero... E Burela non ten a fama de ter moita praia. O sea, as algas chamasís Olga. Que son o menos mariñao da... Fai con moita apología de eso, pero é mentira, como estes raperos que dicen, son rico, tal, é mentira, e viven cos pais, pero é un pouco, estás descubrindo que son un pouco eso. O Paco Sanz da música gallega, diríamos que... Hostia, referencia 2015, É que non sei se biche... Dios, perdón, é que non estou indo. Nada. Tu biche o vídeo este de Franco Esta, que salía chorando terrible a cámara, dicindo, era todo mentira. Pues tal como te poder así cando salga isto. Perdón, chaval. Non son da María. Son da terra, Xavi. Perdón. Hostia. Pois Olga, pois non tiña ni idea, Esta tamén me custou, Eu moitas veces tes pensando que é unha cousa e non. Mear. Eso é dos gatos. Claro que sería... Miañar. Miañar ou, claro, en castellano maullar. Sí, eso sí. Ben. E despois quedou na conta da mai. Quedou na conta da mai. É que son boas, son moi boas. Está moi ben. Son pedazo de expresión. Quedou na conta da mai, non teño moita curiosidade. Na cona. Cona da mai. Quedou na cona da mai. Que iso tamén dá unha pista moi grande. Claro, home, iso é, digamos, de non ser particularmente ben, ao mellor eu creo que ou de ser moi dependiente da mai, digamos. De ser pouco resolutivo, pouco... Eu creo que nesta conta os de Así falamos na Mariña, creo que non querían poñer eso, pero eu creo que socialmente pode ter esa máis esa acepción, pero é iso que lle falta algunha virtude. Vale. Quedou medio facer. Quedou no coro da mai, está moi ben. Está guapo. Esa máis a nana do Demos está moi... Isto é puro Burela. Tabanca. Claro, hostia, pues, claro, espérate. Tamén valería para ser grupo de Burela, Exactamente, claro, creo que por botuco da banca. Hostia, claro, da banca que... Ai. A mí moloume
Moloume moito cando... Eu non a coñecía hasta que busquei palabras difíciles da Mariña para meterlle aquí no test. Buah, Pero- vanme expulsar... Moloume moitísimo, o de Tabanca. Tabanca escrito con K. Sí, claro, espérate, porque eu sei que isto Antonina, que é unha das de Botuco Tabanca, víanos dar unha charla ao colexio unha vez. E tuveron explicando o do nome. Ou podes dicir con que está relacionado. Sei que un dos dous términos é o instrumento este de percusión que usan, que é como se fora un... non sei, é como se fora un presado aí de mantas ou algo de collo tal, que, ao que lle dan tal. Pero eso non sei se era Botuco. Ou nada disso, estou quedando fatal. Estaba, me cago en tal. Sí, Dios, seguro que se mo dices... sí. Quen leva o rollo ese? Quen che vou explicar? A nosa Antonina non contou. Que... Ou, bueno, de que está relacionado. Dios, isto... Sería... Perdón, estou xogando ahora ao Baldur's Gate. Entón ahora salía unha tirada de salvación de historia fallida, sabes? Como de, no! Nada, desisto porque vou dicir que era locura. Está referente para falar da comunidade caboverdiana de Burela. Sí. Básicamente eso. Vale, Sí. Joder, vale. Pois te dicía, con que está relacionado Vale. Que quedei fuertísimo e dixo, joder, que boa, non? Un É que- Tabanca aí, un... Pero que eu pensaba que era, xa che digo, O instrumento. Exacto. Entonces era Botuco. Bueno, pues sí, claro, eu pensaba que era como algo máis específico, cago en tal. Vale, sí. Despois, picaraxada. Picaraxada é... Sí, unha cousa así de cativos, logo de pícaros, de unha Os cativos. minucia. Sí. Aí veñen aí unha picaraxada. Bueno, sí, claro, claro. Aí ven pícaros. a picaraxada, ou esta unha picaraxada tamén se pode dicir como de, non, cousas Infantil. Sí, exacto, cousa pouco de adultos, digamos, sí. E despois, para min, é a frase estrela, que para min é o sabes a expresión está en catalán, Déu-n'hi-do? No. Que utilizan para todo, en plan, joder, Déu-n'hi-do, Pois para min tedes unha que tamén é así, que non ten nada que ver, que vendeitas de min, ou vendeitas de ti. Sí, esa está ben. Sí, vendeitas de... Sí. Non sei utilizalo. E eu moitas veces escribolle, vendeitas de min, e dime, non utilizas ben, para. Claro, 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 que eso sí que é medio introducible. E dime, escribiña antes de quedar contigo e dixenlle, pero vendeitas de ti, é pa isto. E dime, pregúntalle a Nuno. Claro, vendeitas de... Cara, como se traduce vendeitar de... Pues, eu que sei, imagínate, pues eso, antes que estabades aquí a ver si atopades o cargador, pase mal, pero non sei que tal, de repente, si levades 5 minutos buscando, e dices tú, no, estaba aquí, daslle e dices, vendeitas de min, se non fora por min, claro, se non fora por min non é exactamente o mismo, pero é máis ou menos, sal, vendeitar de... Sí, isso é moi... É como eso, que tiveches sorte, pero gracias a min, ou algo así. Sí, é un pouco análogo a o día que eu vos falte, sabes? É un pouco así, non, vendeitas de... Ou vendeitou de... Claro, retrasouse o tren, tal. Vendeitei de que salín con tempo da casa, tal. É como... É complicado. Sí. E tamén hai outra en inglés que tamén é mítica título de lección do workbook. Sí. No catalán teñen esa, Déu-n'hi-do. Sí, pues bueno, nin tan mal, oiches. Bastante mal. A verdade é que bastante mal esperábamos. Falta, claro, que para min é a expresión que máis uso na miña vida, que, bueno, non é unha expresión, é casi unha interjección, é o oio, o e o. Claro, que se fora da Mariña, pois non ten moita acollida, pero o oio, eso é, úsase, pero sí que, pois o que dicía Perico do Dios, tal, oio é desde un saludo hasta que te asusta algo, hasta unha alegría, sí, o sea, oio, eso vale para todo, pero según a entonación, vale para calquera cousa. Confirmo, é como... Iba a dicir unha palabra, esa se me olvido, me cago na puta. Nada, olvidóseme por completo. Iba a facer unha similar por aquí. Bueno, é un pouco O. Sí. H-O-O. Sí. Non a mellor non é tan así, pero... Sí, porque non é tan apelativo refiriéndose a un... Que tal, o? Sí, non é que tal ollo. Exacto. Pero sí, é como...
en Asteris ou Portutatis, sabes? Que vale pouco para todo, pois é o ollo ali, que de feito, eso, Clara e María rinse moito porque dicen, tío, a mí acabamos de tocar, porque pasou en Toledo, acabamos de tocar en Toledo, empeza a pinchar un paisano, non sei se puxo de Human League ou un grupo así ochentero tal, que me mola bastante, e digo, ollo, pero isto non é de Human League. Ela é como, tío, tío, sempre faz eso, eu. Sí, eu non me daba conta. Sempre, a mitad das dúas frases empezan con ollo, e logo dá como inicio de frase. Pues eso claramente resárcete para saber outra vez da Mariña. Sí, esa, me volven a coger. Totalmente. Quero seguir meténdote en problemas. Sí. A ver se me podes poñer un adxetivo a cada unha destas localidades da Mariña. Facendo a tope. amigos. A tope. Veña, porque eu sei que hai un odio entre a Mariña, todos a muerte. Sí. Non toques a Mariña, pero entre eles levanse a matar. Algúns levanse máis que outros. Sabes que pasa? Que eu creo, digocho sinceramente, como sempre tuve en esa realidade medio deslocalizada, no meu caso, tampouco que participe eu, por exemplo, hai moito deses odios. Non digo por tal, porque é verdade, porque por exemplo, hai moito pique Burela Foz, pero sin embargo eu en Foz, pasei das mellores tardes da miña adolescencia, nas festas de Foz sempre super guai e tal, entón eu teño un recordo super guai de todas as veces que estuve en Foz, entón non nunca me, pero sí, dai. Pero como te presentaban, de Burela ou de Ferreira? Porque ao mellor estabas ben, porque xe, no, é Nuno de Ferreira. Bueno, claro. non pasa nada. Sabes que pasa? Eu daquelas como que tamén influyes, como estaba tan loco. Eso é como que te podíache entrar nunha especie de entidade ajena al tiempo e al espacio. Mira, quer decir, tiña unhas pintas así un pouco diabólicas, tiña o pelo afro enorme, me acordo. sin barba, estaba pues moi tronado. Digamos que a miña vida era unha constante performance, era un pouco, isto non é coña, gustábame daquela, xa imagínate, en bachiller, estaba moi loco cos filósofos cínicos estes que andaban por aí semidesnudos, cuspindos encima e cosas así. Entón, claro, digamos que da igual, aí ven, o sea, como da igual, dende sexa, este tampouco participa do debate entre cidades como unha cosa ajena al mundo, sabes? É que eu coñecinte nesa época. Claro, na época hardcore, claro. Lendo poemas no Ultramarinos. Home, claro. Claro. Sí. En plan, esperando moito. Fíos! Sí. Compostela. Facendo cosas desas. E claro, de repente, vin a Nuno nesa época, e depois vin a un rapaz en riba dun escenario. Claro. En plan, cantando punk. Claro. E foi como, que pasou aquí? Sí, claro. É que iso foi un... Iba a dicir, glow up hasta o up que é isto, que tampouco tal, pero claro, había aí un margen de, claro, que eu estaba moi perdido na vida. O sea, que Nuno era máis puncarra? O de hai 15 anos ou de agora? No, aquel, sin duda, porque claro, ahora, quer decir, teño que performar eso de salir ao escenario, chan, guai, tal. Pero, quer decir, pues, isto tamén falo moito con Jimmy, con Clara, con María, teño unha vida anodina, de lunes a viernes, pero anodina de señor, pois eso de estar na casa ou facendo cancións ou producindo cousas ou tal, indo pasear ali polo paseo marítimo na Coruña, escoitando podcast, quer decir, é cero, claro, con 18 anos, como lle pasara a todo o mundo, era toda unha necesidade de demostrar, soy diferente, toda a miña vida é unha performance, unha deconstrucción, claro, é unha cousa terrible, apocalíptica, perdida. Pero, bueno, que se non houvese tamén esa parte, pois ao mellor non viña a parte máis calmadora, pero si era moito máis punky, eso si o... É que me recordas moito a Xavi, ao Xubi Noso. É que non sei se coincidiste desde naquela época. Pode ser. Tocaba con Pedreira. Me cago en tal, e donde? En Malogordo? No, en 40 grados. Ostras, pois eu non chegara a conocer eso. Xavi un pouco, eu creo que Xavi sigue sendo un Nuno de aí 15 anos. Que é un pouco así, eu con cariño Xavi, se ves isto, pero rollo, non vou sair en fin de ano porque sou de rebaño. Claro. E como vos sou de rebaño, eu me vou a quedar na casa. Claro. Eu vou a salir o 27. Eso, había un pouco eso. E tamén era, perdón que me estou indo moito dos nada, isto é. Facía así como actos de microterrorismo sí. que non tienen ningún sentido. O sea, que por exemplo, eu acordo-me cando conocín a Claudia, a DJ Misa,
porque estudiou filosofía tamén. Sí, vaya filósofo, sí. Non, vai dous, sí. Acórdome perfectamente, o primeiro día que vin na facultad, claro, aparte era eso, primeiros días de... Ela debeme levar un par de anos, pero coincidíamos por aí tal. Os primeiros días de primeiro, que está todo o mundo que non se sabe quen vai ser o guai da clase, quen non, quen vai ser o loco, o bizarro, quen vai ser el capitán del equipo de rugby, sabes? Como que está todo medio en ciernes. Eu acórdome de decirlle, que tiño, non sei por que tan grabado na memoria. Sí, tú sabías, porque algo nos estaban dicindo de Francisco de Quevedo, non sei que. Dicille, tú sabías como lle chamaban a Francisco de Quevedo, os amigos. Ela, que? Tú sabías como lle chamaban a Francisco de Quevedo, os amigos? Como? Paco. E poñemos así, pero loco, pero enloquecido. Era o rollo de, vale. Eu irme para casa e dicir, como asarmo. Ese era o tipo de acción que guiaba un pouco a miña vida, pero bueno, a tope. Que boixo. É que, bueno, encantaréme recuperar algúns vídeos que eu vin deste elemento máis outros elementos pola noite. No rollo deste de recitando... No, sí. Non sei se era performance ou era outra cosa, pero un contenedor que pasaba correndo con xente dentro. Pode ser. Sí, no, sí, pode ser. Sí, a mí molaba esa época. Sí, eu era espectador, confeso. Claro, eu para min son os séculos escuros, un pouco, digamos, en comparación, sobre todo por eso, porque era, pues, como mítico adolescente e tardío tal, pues, moita necesidade de estar todo cacho demostrando eso, non soy rebaño, eso cansadísimo. E ao final, como somos charca, como se diría ahora, como somos charca todos, pues claro. Pero moi sano pasar por esa época. Se non a pasas, pode ter pasar cando non toca. Exacto. Imagínate que me dá aos 35, terrible, eso sí que é terror. Ou con 40 é un neno, non é o momento. Sí, pasa, sí, tal cual. É unha familia, queren estabilidade, non? Tal cual, sí. Pois iso, ímonos a meter en problemas. Eu vouche dicir nomes de localidades. Veña. E ti di un adxetivo. Hai algunhas localidades que xa lles pide o nome o adxetivo. Viveiro. Claro. Un adxetivo. Pa min, tú mira o que che digo, E non vale dicir Galipizza. Pa min, mira, estresante por dous motivos. Primeiro, as veces que salín en Viveiro, claro, que eran Semanas Santas e tal, está tan petado de peña que eu tiño o recuerdo de non dar entrada a ningún sitio. Eu daquelas tamén puño moi nervioso, así en general, non como ahora que son de calmades, pero sí que teño o recuerdo de decir, Dios, que movida, que tensión, salí a Viveiro, claro, con 17 anos tampouco que fora Project X na miña vida, pero tal. Eso por un lado. E despois, como eu iba ali ao conservatorio, a verdade que no conservatorio teño pasado moi ben e aprendi moito con Juanjo, con Dos e tal, a verdade que foi a hostia. Pero tamén teño o recordo, teño moi interiorizado, pásame ainda a veces que vou a Viveiro, que paso por ali diante, de salir do instituto, en Burela, e ter a sensación de, Dios, tico que comer rápido, para ir para Viveiro, bueno, claro, a miña mãe, ou a veces tamén iba no tren, tal, tiña como a sensación de, Dios, teño que ir hasta Viveiro, e quedáronseme, sobre todo, os días de audición do conservatorio ou de examen, que éramos menos, obviamente, non? Pero sí que aínda, ao pasar por ali diante do conservatorio, ainda Dios, me colle así un pouco o rollo de, esa angustia física. Entón, entre que todas as miñas experiencias ali foron guai, sí que teño ese recordo dese estrés, dese, que tensión. Foz? Claro, Foz para min é la Arcadia feliz. O sea, nostalgia... La comarca da Terra Media. Sí, literalmente. Además, están construindo casas hobbits ali, ademais. Unha coña. Non sabía. Sí, para min, o Foz é que eu teño pasado moi ben. Jolín, teño recordos super bonitos de eso, estar ali os braos en Foz e tal, entón para min é... Sí, la Arcadia feliz, literalmente. Xove? Claro, Xove para min é o sitio onde está a xente con cartos, digamos, opulencia, digamos, yo me diría opulencia. Pero non aparentan, Pero locura, pero en plan que o Xove de... Isto non sei se é científicamente accurate, pero eu creo que os coméntase que en plan que pagaban o taxi para entrenar aos que viñan desde Burela, os do Xove. Locura, sí, é que un cartos a dolor, Teño un campo de césped artificial de la hostia, sí, no, locura, piscina para 4 vellos. Claro, que pasa? Que eu che vou dicir, eu Xove, claro, coincidíame ir de camiño a Viveiro ao conservatorio, entón sí que pasei 1000 veces por Xove,
pero de ir solo cando iba á piscina de ali de Xove, porque iba de cativo. Claro, eu a piscina, o sea, das experiencias máis terror da miña vida, pois eu a auga, o sea, home, para ducharme, sí, pero quero dicir, cando hai máis auga que nunha bañera, xa é unha cousa ingestionable para min. Entón, claro, para min, Xove está un pouco de White Lotus, para min, sabes? Unha mezcla entre terror e riqueza, porque, claro, acórdome do da piscina que eu era negado, perdido, sí, terrible. Ribadeo é pa min, e sobre todo pa miña mãe, pa miña mãe moito máis que pa min, é la Galicia que salió bien, digamos. Sí, pa miña mãe Ribadeo é, eso sí que é, o sea, é o sitio top do mundo, que máis limpo tá, o máis bonito, as calles, o sea, todo. O sea, Ribadeo é, pois sí, o que non sei como dicir, o sentimento que teñen os madrileños con Madrid, sí, ten miña mãe con Ribadeo, sin ser de Ribadeo. Entón, nese sentido, é como, sí, é como el espejo en que mirarse. Confeso que non a puxen antes, pero na contesta de Así falamos na Mariña, poñía señorito, e debaixo poñía persoa de Ribadeo. Sí! Eu entendo que esta conta era xeral da Mariña, sí, non era alguén que odiara a Ribadeo. No, poñía señorita. E eu, para min, a sensación que teño cando falo coa xente da Mariña é Ribadeo, señoritos. E falas coa xente de Ribadeo e lle chama señorito, e hinchan un pouco. É como que esconde. É que eu creo que hai un pouco deso. A pasión que ten, pois eso, xente de Madrid por Madrid, eu só o vexo equiparable na pasión que ten, pois eso, a miña mãe con Ribadeo ou alguén que ame moito Ribadeo con Ribadeo. Eso a tope, claro, é un amor propio que ojalá o tuvera eu, en general. Pero sí, xa che digo, na miña casa hai devoción por Ribadeo. Burela? Claro, para min Burela, iba a dicir, é todo, claro, xunto con Frexulfe, entón, claro, é complicado o balance aí, pois seguro que decantase un pouco máis por Frexulfe, pero, claro, pois é o sitio no que, non no que nacín, pero sino que, entre comillas, me abrín así un pouco a vida, digamos, tal. Entón, claro, para min é top 2 sitios do mundo. Bueno, é cale un? Frexulfe, claro. E ainda xa xigo, ainda que é o que falamos antes, vivín pouco tempo en Frexulfe, eu, sí que é o único sitio ao que vou, estás na casa. Estou tranquilo, sí, estou tranquilo, digo, son aquí, estou aquí, ainda que, efectivamente, non manejo topónimos, heráldica de Frexulfe, pero sí, para min é o top sitios logo do mundo, plan un sitio no que estou na casa logo. Teño che que dir que para ese señor non serías dali, porque eu tamén lle digo, eu son de Santa Comba de toda a vida, e pasoume como a ti. A min con 7 anos arrincaronme dali e eu son de Santa Comba. Claro. Pero para este señor, ves, mira como va a cabeza. Eu son de Santa Comba, por aquí corre os Sallas, Claro, que é de onde pace, unha é de onde pace, aquí digamos que este é o argumento... Sí, pero como na casa. Claro. Si é que é un debate complexo, sí. A mellor Valadura máis comarca que Foz, Pode ser, sí. Bueno, como son colindantes, tamén pode ser comarca lo grande. Jovitón. Se algún día tuvera que vivir fora de Compostela, eu creo que o Val do Valadouro que tremendo, Está moi ben, Está rodeado ali e tal, que a xente pensa sempre que na Mariña chove e tal, bueno, sí que é verdad, pero... A ver, chove, pero bueno, pero non tanto. Ostras, eu vivín 10 anos en Santiago. Chove máis. Chove muchísimo, Santiago é loco perdido. Sí. Ibache tamén poñer outro problema máis. Veña. Non estaba previsto que eu falara deste tema, pero xusto saiu un titular esta semana... Ai, xa sei que... Sabes cal é? É que non fa falta nin que cho ensine. Retuiteou un colega meu, Joaquín Darzúa. Joaquín, que... Bueno, o do bar. Bueno, que é o fillo dos da farmacia, que está moito no Pedrito, pero en principio non ten que ver co Pedrito, máis que como usuario. Máximo accionista, contribuidor de pagarlle a luz ao Pedrito. Eso é. Citou no puxo. O peor é que creo que a Ropa Grande estaría de acordo, meu.
Sí, a verdade que básicamente sí. Resumindo o titular, a Xunta di que levar as tanxugueiras a Grande Amore ás festas é lo peor. Sí, que era peor que Son do un camiño. festival. Sí. Vale, eu estou basicamente pola miña parte, pero de acordo, Pa encher o peito, Tamén te digo. Home, se tengo que escoller entre ir ver a Amaral e de Prodigy ou ir ver a Grande Amore, eu iría ver a Amaral e de Prodigy. A verdade que aí non podo... Aí a Xunta cando dice a verdade é que logo quitarse el sombrero. Pero si dixen, joder, me cago na puta. Eu non tiña previsto meterme nestas marróns, pero dixen, a ver que... O titular está moi guai, o titular está Sí, moi guai. que realmente non é o que din así, non o din así. Claro, é que... Entendo. O sea, é como... Incluso dá a impresión de que mola porque como que nos dá unha dimensión que naide se centrou tanto en nós. No, en concreto Grande Amore das Tanxugueiras é peor que ir ver a Duki. Ojalá alguén tuvera tan pendiente de compararnos, sabes, con Duki, pero bueno. Tes algunha movida así que queiras o que vas facer o que porque por exemplo ahora non que entra o verán, que é cando vos currades máis. Non sei se tes aí que Claudia, cando veu DJ Misa, eu empecé a anunciar datas e dixo, no, tío, censura eso, que non se pode decir. Claro, non sei se ti podes decir algunha data ou... Claro, Claro, data que a ese nivel que é o que fai a xente de facer promo, porque despois, claro, vou aos sitios, empezo a decir, claro, empezo a decir locuras, e voume, sempre como, claro, digo, ai, olvideime de que tocamos en tal sitio. Entón, claro, centrando os meus esforzos promocionais só nun concierto, eu invitaría logo, pagando, digamos. Imagina que chega alguén. No, eu escuitei nun podcast que a mí me invitaba. Eu animaría a que a xente comprase a entrada para a Capitol que temos o 31 de outubro, noite de Samaín. Se non queren ir ao concerto, non pasa nada. Eu con que pillen a entrada, eu de verdade que dou por contento. Logo, non é tanto o rollo de queremos ver a Capitol a reventar. Sí, pero sobre todo queremos que se vendan todas as entradas porque a verdade é que tuemos ainda outro día que isto parece chiste para esa anécdota. Tuemos outro día facendo contas con Josiño bueno, do que vai de xira hasta ahora e fixemos pues, moitas salas fora, tal. Cara, eu pensaba que, home, non pensaba que me iba estes 6 meses convertir en millonario, pero sí que pensaba que iba a ganar máis cartos dos que logo se generaron, porque efectivamente, claro, eu iba cunha disposición de vamos aquí a esta sala de Zamora, pero a lo grande, quer decir, pues, jolín, pues, pagando os salarios de Jimmy, Clara e María que tocan con nós moi bien. No, vamos ca furgo grande, vamos con tal. Si, logo eso non se correspondeu co aforo de público que había ali. Quer dicir, culpa miña, porque ao final, claro, se nunha sala de 100 personas en Zamora metes 92, claro, non están pagando 900 euros de entrada cada un, pero como, a lo loco, chavales. Entón, claro, dixen, bueno, si daqui a outubro poido romperlle a cabeza a xente con que, sobre todo, pague a entrada da Capitol, se logo non poden vir polo que sexa, teñen unha pachanga ese día ou tal, non pasa nada. Eu con que paguen a entrada xa me dou por satisfeito. Ti és a tópico de historia de Instagram, vendo dúas entradas e non pasa nada. Vende, a revende... Si teñen que ser todos fila cero, sin fallo. Pero si pode ser, porque a verdade, claro, entre eso que teño que pagar a trimestral, está sendo uns meses complicados. Pero ahora no verán non tedes aí as movidas, non? Que cando vos máis currades realmente no verán. Claro, eu no verán espero claro, pues salir da miseria na que me fui metendo. Forrarme? No, claro, que no verán espero salir da miseria na que me fui metendo estes meses e confío efectivamente xa co bolo da Capitol jubilarme xa. É a miña idea, que tampouco se corresponde. É que isto non se corresponde ca realidad, pero como tampouco me paro nunca a miralo, digo, pues sí, mal será con este bolo. Jubilarme non, pero eu tiro un ano sin traballar e logo veñen as cuentas e nunca é verdad. Entón, claro, para axudar a que esta inconsciencia siga adiante, pues que... Tens que falar con Lito. Claro, Lito, isto, Pepeo... El tenche aí un Excel. Exacto. Mira, eu empezo a traballar a finais de maio. Exacto. E en outubro colle as vacacións. Exacto. Debería sí, racionalizarse un pouco máis. Isto sabe, É que, claro, home, leva toda a vida e tal, é porque sabe, claro, efectivamente.
Pois nada, vémonos o 31 na Capitol. Efectivamente. Ou, ao mellor non nos vemos, pero con que este... O tique... Exacto. Eso é importante. Ora, vou comprar xa o anticipo e carallo, pon un 100 euros a entrada. Me cago na con. Pois nada, vaya que sí, jolín, que estea petado tanta parte de baixo como a de arriba. Eso. Que é onde está a rueda. Eso. Ele anda por arriba. Anotando. Efectivamente, era unha merda. Check. Sea como... Xa, ahora sí que xa confirmado. Non... Cero duda. Tiña razón a Nicole. Pois nada, eso, que nos vemos na Capitol é 1 millón por vir. Bueno, gracias vos, Joa. A ver se nos vemos antes do 31. Eu non dixo nada. A ver en que queda un conto. Que ao mellor no verán volvémonos a ver. Efectivamente. Aí Ojalá deixámolo flotando. Que se hai sorte, eu espero que sí. E nada, que eso, que un millón por vir a pasalo ben con nós. Nada, gracias a vos, Joa. Que é unha alegría terte por aquí. Pues Fui dos primeiros así, xente con verificado que sigo os mequemeques, teño que dicir que esas cousas din, cuidado, está guai. Así que 1 millón. Así que nada, moitas gracias por vir a Nuno, a Martín que está aí detrás dos botóns, a todas e a todos 1 millón e que nos vemos xa o mércores no capítulo de sempre. Así que nada, sede moi felices.